A orixe da polémica remóntase xa a setembro de 2020, cando o Concello da Pobra lle trasladaba á presidenta de Portos de Galicia a necesidade de espazo do Club de Remo Puebla. Acordouse entón a cesión dunha nave que estaba libre na zona portuaria, da que un representante de Portos lle entregou directamente as chaves á directiva do club, sen solicitude formal de ocupación ou autorización previa. O que pensamos que era unha cesión en precario e gratuita naquele momento, ainda que sí se nos advertiu que teníamos que facer a solicitude da nave, porque senón terían que empezar a aplicarnos cotas e tasas por ocupación, pois resultou non ser tal. O Concello sí que presentou a mostra de interese pola nave o 22 de outubro de 2020, o 6 de novembro nos contestou Portos requirindo que emendáramos a solicitude con unha serie de documentación bastante complicada, e o 31 de decembro chegou a primeira factura. Con isto o Concello se atopou de que Portos abreulle a porta ao Club de Remo para que entrara na nave e despois empezou a facturar sin mediar absolutamente ningún tipo de solicitude nin autorización oficial por parte de Portos de Galicia. A pesar da reclamación feita polo Concello a Portos para non aplicar a taxa, posto que se trataba dunha entidade sen ánimo de lucro, os recibos seguiron chegando, ata acumular unha débeda de máis de 13.000 euros, que obrigou o Goberno a aprobar unha subvención nominativa por emerxencia para que a entidade deportiva puidera afrontar o pago. Na actualidade, en vista da falla de entendemento, o Concello traballa na solicitude da concesión non só desta nave, senón tamén do actual edificio de usos náuticos pendente de ampliación, proxecto que tamén se está a tropezar con trabas burocráticas por parte de Portos. Por que tardamos tanto en solicitar a concesión da nave? Porque non é o único expediente que levamos con Portos. Portos de Galicia, a pesar de que o edificio de usos náuticos leva estando aí toda a vida e foi ampliado polo menos en dúas ocasións que eu lembre máis a instalación do foso, nunca tivo ningún problema, sin embargo, cando nos solicitamos a ampliación, nos obliga a solicitar a concesión dese edificio. Actualmente nos atopamos o expediente de solicitar a concesión do edificio de usos náuticos. A maiores temos que solicitar a concesión desta nave. A maiores estamos tamén tramitando a subvención da Diputación de 300.000 euros que nos concederon unha subvención nominativa, como sabedes, para a ampliación do Club de Remo, para un proxecto total de 390.000 euros. Son todo trámites e procedementos lentos e farragosos e que solicitan moitísima documentación para poder concedernos un edificio que nós consideramos que é propiedade municipal, que é o edificio dos usos náuticos e que Portos de Galicia non quere recoñecer e, polo tanto, nos obriga a solicitar a concesión e nos deixa nesta situación. A este respecto, o alcalde explicou que cando se fixo o recheo portuario na década dos 90, Portos ocupou superficie que era de titularidade municipal. Nesta franxa emprázase o edificio dos usos náuticos e tamén a estación de autobuses, dos que o Concello solicita a reversión.